Narón é un dos concellos que, de cara ás vindeiras eleccións municipais, confirma a tendencia á presentación de novas candidaturas, formacións independentes que pretenden disputar parte do escenario do taboleiro político aos partidos tradicionais. Un deses exemplos, no veciño concello de Narón, eliximos Narón Electores, o seu cabeza de lista é Alfonso Casal. Boa tarde. Boas tardes, moitas gracias. Falamos desa nova proposta electoral que xurdiu despois dun proceso de xuntanzas nos últimos meses, nas últimas semanas. Con que obxectivos e, sobre todo, tamén con que candidatura, que persoas conforman esa lista? Bueno, temos unha candidatura moi variada, tanto na súa formación como na súa trayectoria social, política, non? Somos todos, digamos, persoas que non vimos no mundo da política, ainda que algún tuvo algunha, participación, pero que non chegou a top de presentación, excepto un candidato que ven estuvo en Argentina nunha candidatura, pero que tamén era de veciñai, non era, digamos, das tradicionais. Sí, ningún partido político, era unha mezcla de veciños que participaron e conseguiron chegar á alcaldía e despois de 20 anos siguen gobernando. Non conseguiron que ningún outro partido político conseguiu desbancalos desde entonces. Co cal é un bo exemplo para vos. Sí, efectivamente. Agora, en Narón, precisamente se apuntaba que un dos concellos é unha das localidades nas que irrumpen varias forzas que actualmente non teñen representación. O feito de ser o segundo concello da comarca tamén fai moi importante esa loita electoral xa da vindeira semana, do día 24. No voso caso, con que expectativas partides? Bueno, sabemos que o tema está moi difícil. Nós creemos que temos a esperanza posta no voto que tradicionalmente se abstén. Nós sabemos que hai un voto tradicional, un voto fiel aos partidos, pero que tamén, por outro lado, as estadísticas e as tradicións nos enseñan que cando somos capaces de mobilizar o voto da abstención, o voto das persoas que non están contentas con como están funcionando as cousas cambian, e temos esa esperanza nosa. É toda unha loita, precisamente, non? Combater contra a abstención, xa en xeral na comarca, pero, por exemplo, en Narón, que é un dos concellos con máis porcentaxe, non? Sí, efectivamente. Eu creo que o problema é que a xente do noso concello non foi capaz de ver en todos estes anos unha alternativa política ás tradicionais, non? Levan moitos anos, 32 anos gobernando Tega, e a oposición realmente non se ve como oposición, porque ven nesta legislatura están coaligados formando goberno todos os partidos excepto o PP, e na pasada foi ao revés, foi Tega co PP, pero en ningún caso se veu que houvese unha alternativa real e unha disputa real e unha opción para, digamos, outra forma de facer política, non? Como partido novo, en un tempo no que parte do escenario electoral xogase nas redes sociais, por exemplo, vos pretendedes facer unha aposta diferente, entre comiñas, chamar a atención, non? Cal é un pouco a vosa estrategia electoral? Bueno, efectivamente tratamos de ter, digamos, presencia nas redes, que hoxe en día creo que é importante, pero vamos a enfocar a nosa campaña un pouco tamén a estar na calle. Hai moita xente, sobre todo persoas maiores, que, digamos, non se moven no tema social e que tampouco queren presentarse aos mítines, as típicas intervencións que fan os partidos, non? Entonces estamos poñendo a nosa esperanza e vamos a abrir un sistema de colocación de mesas nas rúas, nas calles, de presencia na calle, para tratar de chegar a esa xente e poder explicarse que hai, digamos, outra forma de facer política e unha forma de facer política na que os veciños importan. Por lo tanto, hai que combinar o antigo con o novo. Estades un pouco en transición, non? Sí, eu creo que a sociedade está en transición, entonces temos que adaptarnos á sociedade, tanto as novas tendencias como aquelas persoas, aquelas tradicións que xa existen na sociedade.
Falaba da ausencia dunha oposición real. Ao seu xuízo no Concello de Narón foron 4 anos nos que o goberno, con 4 formacións a fronte, progresou en determinados ámbitos, ou o balance que facedes é negativo? Bueno, eu creo que o balance en xeral eu creo que é negativo, non? O sea, efectivamente sempre se fan cousas. O que pasa é que na inversión real, tendo en conta o punto de vista económico, pois efectivamente, como no seu momento se argumentou por algunhas forzas, pois a inversión real que se fixo no Concello de Narón ben máis da propia Diputación que do Concello. Isto é debido a que o Concello, en tempos anteriores, cando estuveron de 2007 ao 2010, 2010 separáronse o PP e o TEGA co-gobernando, non superon afrontar a crisis económica, e aí agora bótanse os trastos uns a outros á cabeza, pero en realidade calquera das dúas forzas políticas mayoritarias que estaban gobernando no momento en que empezou a crisis non supo afrontar a crisis, non supo facer unha previsión económica, e incluso isto se ve reflexado no Boletín Oficial do Estado. Hai un estudio económico acerca de determinados concellos, e concretamente en Narón é un dos concellos. Entonces aí vese e revelase, incluso por parte do Ayuntamiento afirman confirman que non hubo unha previsión real para facer frente á crisis económica. Simplemente se fixo unha economía de andar por casa, sin previsión, sin planificación ninguna. No caso de entrar na corporación e incluso nun hipotético goberno municipal, que sería máis prioritario para a vosa formación? Cales serían as primeiras medidas, por así dicilo? Bueno, temos como primeira medida que está fundamental facer unha auditoría de contas tanto do Concello como de aquelas empresas e entes públicos que están alrededor do Concello. Isto é unha necesidade que tendemos prioritaria porque, como sabedes, como sabrán os oyentes, existen procesos judiciais en marcha en contra da alcaldía por tema do tema económico, do tema de falsificación de algún registro e tal. Entonces creemos que isto, de feito, bueno, fai 2 anos que estamos sin interventor, hai un interventor en funcións que é un funcionario do Concello. Entonces isto fai nos sospeitar a nós, como a moita outra xente, de que as contas non poden estar non reflexando a realidade do Concello, e tampouco queremos chegar ao Concello e encontrarnos con un lastre económico que despois condene a legislatura, ¿no? Entonces creemos que primeiro é saber realmente como están as contas para saber como temos ou como podemos afrontar a legislatura. Eso creo que é fundamental. O gasto social, por exemplo, destinouse ao máis importante, ao realmente imprescindible nestes 4 anos? Bueno, o gasto social, non sei, a mellor sabedes, salió publicado que o Concello de Narón nestes últimos anos é o 7º pola cola en inversión social dentro de Galicia, e o último dentro da propia comarca, non? Entonces, creemos que primeiro a inversión social foi moi baixa, que non se justifica, sobre todo nesta época de crisis, non? Hai moitas familias pasando necesidades, hai moitas necesidades sociais que faltan por cubrir. Entonces, creemos que hai que retomar este tema e estudiar, digamos, a mellor aplicación. Máxime nun tempo no que, independentemente da disponibilidade económica, xa non é época de grandes investimentos urbanísticos, por exemplo. Non, efectivamente. Aí temos, digamos, que afrontar o tema urbanístico con seriedade e serenidade. Creemos, ahora mismo sabemos que está en marcha un plan urbanístico novo, entonces hai que pensar en crear un plan urbanístico de futuro, porque ahora mismo ese plan urbanístico se está desarrollando como sempre se desarrollou, de espaldas á ciudadanía, de espaldas aos organismos sociais. Nós creemos que temos que retomar o tema do urbanismo para enfocalo hacia unha cidade de futuro en que se teñen en conta moitas cousas como vías verdes,
vías para ciclismo e incluso un anel ou 2 aneles de tren en superficie, porque temos unhas vías en superficie que nos están cortando o concello e que non se lles quita o rendimento. Entonces, creemos que un metro, que é unha forma de transporte de futuro que leva moitos anos e se ve como un línea de transporte de futuro, un método sumerxido, no noso caso, pois, aparte de ser caro, non ten moita lógica porque xa temos unhas vías en superficie. Entonces, queremos aproveitalas, completalas de cada futuro, porque agora non hai cartos, pero sí facer unha planificación de cada futuro para aproveitalas e potenciar o transporte alternativo como é o tema do tren, non? Por tanto, son proxectos tanto a curto como medio e incluso longo prazos que plantexa esta formación. Eliximos Narón electores de cara ás eleccións do vindeiro día 24. O seu cabeza de lista é Alfonso Casal. Grazas por estar hoxe connosco. Moitas gracias a vos.